Na cantiga do Zeca Afonso. Dedicada a estes paxaros, grandes paxaros, cantores, e aos homes cantores como Zeca Afonso, que algún tempo estiveron presos por defender a palabra, por defender a comunidade, por defender o espacio natural, o medio ambiente mesmo, donde viven os paxaros. Aquí tedes a obra do Zeca Afonso, as súas letras, as súas cancións, poemas que algúns lle fixeron, novas cancións que se lles fixeron. E hoxe presentamos uns eventos que tedes aquí detrás nosa. Hoxe un pequeno concerto, recital, vai haber proxeccións, videos e dous concertos máis, quen sabe si algo máis. Zeca Afonso, o cantor de Abril, morreu hai algúns anos, tal día como hoxe, e deixou a súa palabra cantada, os seus versos, as súas rimas e expresións como estas: "Semello palabras na música, non teño pretensións de dar as miñas deambulações pela música a cualquier outro rótulo. Faço apenas canções e a canção insérese sempre dentro de un proceso. A súa eficacia depende do proceso en que se inserte. A súa importancia depende do seu vestido nese proceso. Canto estas canções porque non sei cantar outras. Se as canções teñen ou non teñen interés, iso pertence a quen as escuita." E tamén quería decir que a música afro que sonou é porque Zeca Afonso era portugués, africano e un paxaro cantor do mundo. Adeus, o Serra da Lapa, adeus, que te vou deixar, o miña terra, o miña ixada, non faço gosto en voltar. Compañeiros de aventura, vinde comigo viaxar, a noite negra como hoxe. A vida é dura como hoxe, non faço gosto en voltar. Son versos da súa cantiga Adeus o Serra da Lapa, con algunha cousa que engadiu que se me escapa.